Como cada ano, unha vez rematada a Semana Santa, comeza a tempada alta para os furanchos. Nas Rías Baixas, o mellor asesoramento para acertar a onde ir está no portal Guía Furanchín. Esa é a Biblia gastronómica e enolóxica para os amantes dos furanchos. E nós estivemos cos seus creadores, como non, nun furancho. Raquel Gandoi. Poden abrir segundo o decreto da Xunta dende 1 de decembro, pero a maioría están comezando agora a súa tempada alta. É o caso deste no que estamos en Mos, que se chama Zapateira. A guía Michelin dos furanchos, a guía Furanchín, reflicte que este sector vai a máis nas Rías Baixas e que a clientela está rexuvenecendo. A clientela e os donos dos establecementos, xa que moitos daqueles meseiros dos primeiros bares en Xebres dos 90 rexentan agora estos novos furanchos que son un modelo de negocio rendible. Juan Vidal e Lorena Cancelas, creadores da guía Furanchín, expandiron a súa mirada e hoxe teñen web e blog propios e están activos con 300.000 seguidores en varias redes sociais. Con eles, palabra de Deus para os furancheiros, debuxamos o estado de saúde do sector para este 2026. Hai moitísima xente de fora, xente de Madrid, xente de Barcelona, e ao final este traballo se recompensa un pouco con eso, cos seguidores e tamén podendo manter unha tradición viva que é a nosa, que é o furancho. Debería depender da calidade do viño, e depende, por exemplo, este ano estamos nun ano de moi boa colleita, de moi bo viño, pero a temperatura, o clima que fai, notase moitísimo nos furanchos.